Caer. Suiza non é un lugar. Un día calquera, cos cañotos nas pernas, formando dous mestos campos paralelos. E entre as pernas, e cara arriba, cañotos negros e duros. Sobre a branca pel. Facendo un camiño ata o embigo, un carreiro ancho, e despois del, nos peitos, baixo os brazos, Axilas, que lle chaman. e nos brazos mesmos, polo papo e no queixo, negros e duros cañotos baixo o nariz. Iso non é un bigote, máis ben... Un barbeito, onde o chou medran vigorosos cardos. Cañotos. Cañotos como cardos, que te feren e magoan cando me bicas. Vai parando, Nicole. Non te aburras. Sigue comigo. Maríame a paisaxe tan agreste do teu corpo. Pois non mires. Pois non fales. Dilo como se a miña voz fose escoitada. Que vergoña. Iso digo eu. Chega un día calquera Cos cañotos nas pernas. e a nin Dios lle preocupa como foras. Vou mercar xabón e follas de afeitar. Por que non me escoitas? Intento, pero non sei que queres. É a estúpida proba De ser de raza peluda. de que aínda medran. A vista está. Que vergoña. Sí, que vergoña. Que a nin Dios lle importe Os cañotos. continuar con esta farsa. Bo día. Que hora é? A 7:10 dunha fresca mañá de setembro. Martes e 13. Espero que non sexa vostede supersticioso. Non. Menos mal. Son Antía. Hola. Elmer. Hola. Marita colleu a baixa por maternidade. Se ten algún problema con que coide eu da paciente, só ten que solicitar o cambio na recepción sen ningún custo adicional. Por que había de querer? Non está vostede titulada? Sí, eu sí. Mais o Manual de Boas Prácticas do centro establece a necesidade de informar ao paciente ou titor o dereito a rexeitar o persoal auxiliar que non cumpra coas expectativas solicitadas en canto a profesionalidade, sexo ou cor de pel. Pois Marita non me dixo nada. Normalmente é unha formalidade que se pasa por alto, agás nalgúns casos. Importalle a vostede que non sexa branca? Non. Estamos informados das peculiaridades culturais de cada cliente. Non quero ser sinal de malagoiro para a coevolución da paciente, e menos hoxe. Ningún problema con iso. Ben, agora, se fai o favor, saia un momentiño. É a hora do aseo. Podería afeitarlle as pernas? Non se preocupe. Terá hoxe visita? Non. Ah, Non vivimos aquí. quere que a maquille tamén? Non. Maquillar non. Ou sí. Algo discreto. De acordo. That word can me with a knife. Told me she wanted my life. Shake that freedom off to dream.
Sí? Hola? Pasou un anxo. Perdón? Tras el, veu o diaño Quen fala? e meteuseche no corpo. Xa pode ir cando queira. A súa muller favorece a maquillaxe. Xa verá que guapa. Non é a miña muller, é a miña irmá. Perdoe, Nada, muller. o doutor pasará ás 12, como sempre. Pero se prefire que pase antes... Por qué? Hai algún cambio? Pensei... Non, nada. Para o que sexa, xa sabe onde estou. Sí, grazas. Menos mal que lle dixen que algo discreto. Nicole, se te viras, semellas unha cabareteira. A ver se atopo un pano para retirarche tanto amoado. Así mellor. Que? Como estás? Creo que soñei contigo, pero non sei. Non lembro nada. Só teño unha extraña sensación. Igual que cando estou esperto. Sé que isto non é un soño. Bo día, Elmer. Que hora é? A 7:10 dunha fresca mañá de setembro. Martes e 13. Xoves 21, creo. Ai, Elmer, como estamos? Andamos dormindo. Esperteino. Creo que sí. Perdoe. Como sempre que veño está esperto. Non pasa nada. Durma, que boa falta lle fai. Eu doulle aquí, e aquí, poño isto e... Ala, xo deixo tranquilo. Descanse. Grazas. Dormes. Tes un soño apracible. Teño envexa. Pero que digo, perdoa. Ás veces, imagino que traspasando todas as dimensións que nos separan, escoitas moi de lonxe a miña voz. Onde estás, Nicole? Onde estás? Quizáis nun lugar silencioso e confortable, onde non existe o tempo, nin as palabras, nin os actos, nin os malos pensamentos. Por aquí todo moi diferente. Hai tanto que non falábamos. Sinto. De veras. Nin así son quen de explicar todo o que... Sei que non fun un bo irmán, Nicole. Sei que... Que cabeza. Como se me puido esquecer? Non dorme, Elmer? Non. Pois debería. Non é bo pasar tanto tempo esperto. Non se pensa con claridade. Non. Xa verá, Elmer, que dun xeito ou doutro sempre todo se soluciona. Sí. Hai que prepararse para afrontar a vida, tomar decisións e aceptar o que veña. Non pode saberse derrotado antes de tempo. É verdade, sí. Xa van uns meses que nos coñecemos. Sí. E a xente non soe parar moito tempo por aquí. Ademais de custar unha fortuna,
Aquí vense para... Perdoe, vou sair fumar fora. Sí, claro. Elmer, para o que precise. Moi amable. Canto máis podo resistir? Non hai evasión, non hai cambio, non hai nada. Aquel soño revelador. Saltar como superheróes polos tellados. Ver aquela ringleira de homes chimpar dun tellado a outro na noite estrelada. Fano todos. Todos poden. Saltan todos e agora chégame a min e sinto que non podo. Sinto que vou caer. Caer. Caer o baleiro. Pero salto. Salto como o resto. E caio. Hai un parque aí fora. Ben bonito. Un parque de cipreses, formando un labirinto sen saída. Son abetos e non hai ningún labirinto. A única saída é volver tras os propios pasos e sair por onde se entrou. Xa está, Nicole. Entón, se saes por onde entraches, volves ao lugar do principio. Quen puido inventar semillante labirinto? Preguntou desconsolada. A princesa dende o seu castelo. Por que xogas comigo? É desesperante saber que non son libre. Hai tempo que deixei de ter 5 anos. Escoítame, Elmer. Nunca me gustou aquel conto, sábelo. Pensa en min, Elmer. Toda a culpa era do pai. Egoísta, manipulador, malvado. Facíaseme demasiado familiar. Elmer, escoítame. Eu escoito, Nicole. Estou farto de escoitar. Pero ti non dis nada. Es ti quen non me deixa chamar as cousas polo seu nome. Está ben, escoito. Veña. Veña, dío. Dío, Nicole. Veña, dío dunha vez, dío. Atrévete a dicir que estás... Sí? Paga dunha vez, fillo de puta. De a cara e dígame con quen falo. Somos moitos os arruinados polas túas promesas, polas túas mentiras. Ninguén o viu vir. Ninguén imaginaba que isto ia pasar. Dunha forma ou doutra, valas pagar. Sabemos onde estás. Xa non temos nada que perder. Eu tamén o perdín todo. Oia. Oia. That pig took everything I had. That pig made me feel so bad. Shade that pig off the bush. Now let's give that pig a push. Shade that pig right go off me. That pig. Shake that pig off the bush. Now let's give that pig a push. Shake that pig right off of me. That pig. Se fose un accidente xeográfico? Colléranos a noite, na Carballeira, preto da casa. Montañas, grandes, nevadas. De noite, sen lanternas, con 9 ou 10 anos que tiñamos, pouco importaba que a Carballeira estivese preto da casa. E se fose un obxeto cotiá, que obxeto sería? As campás da igrexa, dende moi lonxe, deron as 8. Unha gravata azul escura. Un reloxo. Camiñábamos en silencio, sabendo o que nos agardaba ao chegar. Que hora marca? As 8. Xa o sabe. Non o sei. Todo era culpa miña. Eu quixera ir xogar ao monte. Eu esquecera o reloxo. Eu non quería volver nunca máis a aquela casa. E se fose
Un final? Entón, sucedeu algo. De verdade queres xogar, Elmer? Sabe perfectamente no que estou pensando. Vimos, entre as árbores, un resplandor. Non estou seguro. Achegámonos. Cree vostede que estou preto? Máis preto. Case diría que se queima. Vímolo claramente. Arriscareime. Aquilo non era un lume. Suiza? Ben, Elmer. Agarde, non pode ser. Non pode ser, dixo meu irmá, mentres me soltaba da man e ia cara ao resplandor. Por que non? A cada paso que daba cara á luz, esta ia esmorecendo. Suiza non é un lugar. Non. Un forte cheiro, fétido, agre, invadiuno todo. Entón, que é, Elmer? O meu pequeno corazón a piques de estoupar. Non podía moverme, non podía berrar. É unha situación propicia. Xamais dubidei do que vin. En serio? Sen dúbida. Non se pode dubidar. Os ollos dos nenos non menten, non. Hai que tomar decisións. A cada momento. Esa noite, no monte, aparecéusenos o diaño. Fuxir cara adiante. Sen medo. Por exemplo, Sen medo, Elmer, fuches cara a el. Hai que actuar. Nos seus ollos de lume vin os teus ollos reflectidos, Apartar a cortina da ducha. igual de inmundos. bravo. Unha decisión rotunda. E de súpeto, Agora, coller a garabata. metéuseche no corpo, para sempre, en ti. Moi ben. Dende aquela, o diaño dentro de ti habitou silencioso. Atar un extremo na barra. Foi o teu guía, Elmer, Facer o no. polo camiño do mal, Sí, e que máis? abandonándome para sempre. Comprobar a hora. As 8 en punto. Deixándome soa, Elmer. Cambio de quenda. Como agora, Marita non pasa ata as 9. co segredo inconfesado de quen foi quen matou o noso pai, Por iso, hora de pitearse Elmer. e despedirse Agora, Elmer, e saltar. that pig took everything I had. That pig made me feel so bad. Shade that pig off the bush. Now let's give that pig a push. Shade that pig right go off me. That pig. Shake that pig off the bush. Now let's give that pig a push. Shake that pig right off of me. That pig.